Saúdos, señoras e señores. Pois hoxe en Entre Nós vamos a falar con Érica Paz. Ela é concelleira na nosa vila, no Concello do Carballiño, por Espazo Común. Moitísimas grazas, Érica, por achegarnos toda a información que a veces precisamos, sobre todo que precisa o cidadán, non? Do Carballiño e da comarca tamén. Pois nada, gracias a vos por invitarme, que é a primeira vez que estou aquí en Badal Novas, e bueno, contenta de estar estrenándome pois nesta nova emisora. Pois que sepa vostede que esta é a súa casa. Quixéramos falar, primeiro, antes de nada, porque o pleno do Concello do Carballiño, este último pleno, deu para moito, pero quixéramos falar de algo que creou un pouco de alarma, un pouco de preocupación na xente, porque estamos falando de obradoiro, de postos de traballo, non? As últimas novas é que o Bloque Nacionalista Galego, Espazo Común e o Partido Popular uniron as súas forzas para pedir, de algún xeito, un pleno extraordinario donde se pidan as convenientes explicacións do porqué se perdeu ese obradoiro. Estou no correcto? Sí, bueno, é chamativo en primeiro lugar que tres partidos políticos como tan diferentes en moitas cousas, en moitos temas, como son o Partido Popular, o Bloque, Espazo Común, pois se puxeran de acordo pois para isto. Entonces, eu supoño que todo o mundo se está preguntando como é posible que alguén conseguira, neste caso o Goberno do Carballiño, poñer de acordo a estes partidos tan diferentes en moitos temas para presentar unha moción conxunta, neste caso, pedir un pleno extraordinario. A cuestión non é simplemente a importancia de perder un obradoiro, que si é certo, é importante, son en toda a comarca unhos 20 postos de traballo, que son nin nada máis nin nada menos, quero dicir, estamos baixando en postos de traballo cando en outros lugares pois están mantendo ou subindo, así que todos son importantes, para cada familia que lle toca, pois máis importantes todavía. Estou falando de postos de traballo o que se refire directamente pois a obreiros ou peóns, pero temos que ter en conta que cando se pide un obradoiro, a aportación que fai a Xunta de Galicia acada cerca dos 200.000 euros por o material, polas inversións que se fan na comarca, polos postos de traballo, pero tamén por todo o que rodea o obradoiro, o sea, os traballos dos administrativos, os traballos dos capataces, dos que dirixen ese obradoiro, é dicir, non só son os dos peóns, vale? É como a cadea, non? Efectivamente, non só eses postos de traballo para esas familias que seguramente perderon unhos meses valiosísimos que poideran estar traballando, porque recordemos que se collen a persoas que están desempregadas, e máis aínda pois o beneficio que iso ten para o Carballiño, que sempre neses obradoiros pois acadaron cousas importantes e se fixeron infraestructuras necesarias para a vila. Pero máis alá de eso, que eso é importante, por suposto, o traballo sabemos que é unha das maiores preocupacións, o que máis nos preocupa aínda son as explicacións xa non peregrinas, porque peregrinas sería pouco dicir, contradictorias absolutamente do alcalde do Carballiño, dicindo que a culpa non foi do Concello do Carballiño. O primeiro que dixo foi que non se había perdido o obradoiro. Segundamente, recoñeceu a trancas e barrancas que se perdera, pero, bueno, por culpa dunha tramitación de outro concello, neste caso, botando os balóns a Boborás, e posteriormente, pois según o momento, no pleno do Carballiño, vimos que todos os grupos da oposición apelaron a ese obradoiro, preguntáronlle diferentes cousas no pleno ao alcalde, e el, pois, según lle iba aparecendo, respondía que non se había perdido, que sí que se perdera, que non se perdera. Entonces, ao final, como que non sabíamos moi ben se se perdera ou non se perdera. Non sabémolo perfectamente, porque solicitamos a documentación, que, por certo, hubo que ir unha e outra vez a solicitar ao Concello, porque a trancas e a barrancas non la foron facilitando casi no último momento, e podemos ver que nin a solicitude foi en tempo, que faltaba documentación e que para nada era o que o alcalde explicaba. Bueno, entonces hai esas sombras nese tema,
decidimos, visto que a importancia xa é o que non se lle pode creer o que di o alcalde pois nos medios de comunicación e no pleno non acaba de aclarar si sí, si non, eu creo que é un tema o suficientemente importante tanto pola perda de cartos e inversións para o Carballiño de empregos, como de que nos aclare e que nos diga a verdade, e que ten que dicirlle a verdade aos veciños, porque os veciños non poden estar pensando que cada vez que o alcalde sale a un medio de comunicación ou no pleno está contando unha mentira. Entonces, convocamos un pleno, solicitámoslo, que ten a obrigatoriedade de convocalo, e se non o convoca él, pois noutro período de tempo, hai un período de tempo para que o convoque, senón directamente a oposición o estar de acordo ten a potestade para convocalo, o sea que falarase do Obradoiro no pleno do Carballiño e intentaremos que diga a verdade, que haxa luz sobre ese tema. Entendo que é obligatorio que ese pleno se celebre, non? Sí. É obrigatorio que ese pleno se celebre. Fai falta un porcentaxe de concelleiros para convocar un pleno cando o goberno non está pola labor, e neste caso a oposición ao completo estamos de acordo e é máis que suficiente para que se convoque. Se non recordo mal, son 15 días para que o convoque o propio alcalde, e se non, nos días seguintes, pois será a propia oposición que poida poñerlle pois data a eso. Pero bueno, creemos que o alcalde non vai a deixar de exercer as súas funcións, que sería a súa función, sería neste caso pois facer a convocatoria do pleno do Carballiño. En canto o edil que leva estes temas, Manuel Dacal, aquí nesta mesma canle declarou pois que de algún xeito era unha mágoa, pero que se había perdido. Cal é a opinión que lle merece a vostedes? Mira, eu, Manuel Dacal, constame que é un traballador incansable, que sempre está neso. Sempre está en traballo e tal. E tamén me consta que é unha persona que delega das súas funcións pois nos traballadores e que sempre pasa por o despacho do alcalde. Quero dicir, non fai nada sin que o alcalde pois sepa, lle consulte, lle diga. E eu estou convencidísima neste caso de que Manolo Dacal o que dixo, por certo, moi precavidamente, el non sinalou a ninguén, dixo que non quería botarle as culpas a ninguén, ni sinalar a ninguén, cousa que lle honra. Eu creo que repetiu exactamente o que lle dixeron que pasara. Eu creo que non se parou a mirar o expediente e os papéis detidamente para ver o que pasara, porque senón non diría o que dixo. Eu creo que simplemente el pois falou con unha persona, probablemente pensando que o alcalde, eu supoño que foi co alcalde, porque é a persoa deste pobo que quizáis máis coñeza como funcionan os obradoiros de todo o Carballiño. El foi responsable de obradoiros pois hai 20 anos, é dicir, leva moito tempo neste tema da cousa pública, da administración, como responsable de obradoiros, como responsable de chan industrial do solo Atlántico, como responsable de delegado da Medio Ambiente. Bueno, sabe moi ben como funciona a administración e os obradoiros levounos moitas veces. E eu creo que aí pois Manolo delegou un pouquiño pois no alcalde, que sabe que pois é unha persona que controla moitísimo destes temas, falou con el e repetiu un pouquiño, eu creo que o que lle dixeron. Neste caso, máis ben pareceume as súas declaracións precavidas, co cal tampouco teño moito que dicirse que el pon toda a súa vontade neste senso. Non creo que sexa o máximo responsable, neste caso eu considero que o máximo responsable é o alcalde do Carballiño, por coñecemento, porque sei que se involucra nestas cousas directamente, porque ao fin e ao cabo o alcalde é o responsable último de todo o que pasa no concello. Sin esquecer que outros concellos como Maside, Boborás, San Amaro tamén se viron afectados, non? Algo moi importante, porque lembramos ya a todos os telespectadores que o Obradoiro é en conxunto, non? É en conxunto, o que pasa é que o Concello do Carballiño, digamos que é o que leva a voz cantante, non? É o Concello tamén o que se lle otorgan, o que se dota de máis presuposto, de máis obreiros, de máis, entonces tamén é o máximo responsable. En este caso é o Concello do Carballiño o que fai pois a tramitación completa de toda a documentación, e se a Xunta, que
Constame, por haber estado no Concello, sei que a Xunta require esa documentación con tempo, que está pendiente, que incluso despois de requerir a vía telemática, dá chamadas de teléfono aí que se van a pasar os plazos, que non se vos pasen os plazos, que está isto pendiente e tal. Entón, sei que a Xunta de Galicia aí si lle pon interés aos obradoiros e que o reclama, non sei quen recibiu ou deixou de recibir esas chamadas ou non se enterou, e o Concello de Carballiño que se falta algunha documentación ten que transmitirlo e requerirlo o resto do Concello e preocuparse de que esos cheguen a tempo para poder funcionar. É certo que funcionamos en conxunto, pero é o Carballiño o maior beneficiado, o que máis pon e o máximo responsable neste caso, o cual terán que aclarar. Para iso pedimos o pleno extraordinario monotemático sobre o Obradoiro e aclarar sin mentiras que é o que aconteceu realmente con esta documentación, con este expediente, o que pasou, porque ainda veíamos no anterior pleno que el que le decía, bueno, pero vai haber efectivamente, o que van optar todos os concellos de Galicia. Todos os concellos de Galicia vais a sácase porque se saca todos os anos, pero perdeuse un, que é o que non viña acontecendo onde había moitos anos. A cuestión é que se perdeu un obradoiro. Claro que despois dese hai máis, e despois deste outro, se se perdera, habrá outro. E se se gaña, e se se consegue para o Carballiño, tamén habrá outro. A cuestión é intentar non perder nin subvencións para esta vila, nin empregos, nin obradoiros, porque eu creo que de todo necesita, é dicir, non nos sobra nada. Pois seguimos, porque como decíamos ao comenzo desta entrevista, había máis mocións, unha das que ata de agora se levan feito varias reunións moi importantes cas asociacións xuveníes como son Xuca e a Segal, que acaban de constituir. Ademais, agora xa o pasado sábado tivemos a boa nova de que acaban de constituirse a asociación acerca do transporte no Concello do Carballiño. Quixéramos saber cal é o seu sentir tamén. Son varios. Por unha parte, prodúcenos moita ledicia de ver que xente tan nova non ten medo e se pon ao fronte e ten responsabilidade, ten gañas de loitar por esta vila, que non só estamos embellecendo, é que hai xente que se quere quedar aquí e que quere loitar por a vila, agradecerlles infinitamente a estes rapaces que se poñan ao fronte, que constituyan a plataforma, estos nos grupos de traballo que se están a constituir, e vexo que un non parar, temos un grupo no que se está a chegar a información continuamente, agradecerlles todo o seu traballo. Isto por unha parte. E por outra, vemos que sigue sendo máis necesaria que nunca. Esta mesma mañá volveu a haber unha avería de tren, co cual os viaxeiros a Ourense tuveron que ir en autobús de novo, así que non se mellorou nada, seguimos no tema, e máis que nunca, con máis forza que nunca, temos que achegar. Entonces, eu creo que están facendo unha gran laboura, co respaldo de todos, porque eu creo que ten que ser cada vez que haxa máis cidadáns que se acheguen á plataforma. Isto non está pechado, todos os que se queiran engadir podense engadir, é cuestión de traballar. Vais a traballar por un proxecto, por poder plantexar un proxecto de cara, de modo inmediato, para salvar as deficiencias que hai agora mesmo, as reivindicacións que hai agora mesmo, a medio plazo e a longo prazo, porque isto, se non traballamos a longo prazo, dentro de nada volvemos a estar na mesma. Entonces, hai varios grupos de traballo que se está traballando, vais a comezar a facer ese proxecto a curto, a medio e a longo prazo, local, digamos, dun xeito máis o que é preciso para o Carballiño, de xeito local. Certo que nos centramos moito no tren, porque vemos que é o que nos queren arrebatar de modo máis inmediato, pero non se nos esquece o autobús, nin calquer outro medio que nos permita achegarnos e estar conectados con toda Galicia, non? Por outra parte, tamén se están grupos de traballo que vai a máis de carácter comarcal, porque ao final o Carballiño nutrese e ten que ser a vila cabeceira que lle dé servicio a todos o resto de concellos da comarca, e despois xa un grupo que vai a trasladar
traballar tamén pois ca administración autonómica en coordinación pois o que se vai a ter que coordinar pois imagínate cos enlaces con Ourense, con, por exemplo, de tren, non, para chegar, o de autobús, un pouco facer esa coordinación, o sea, traballo hai moito por diante. Animamos a todos os veciños de Carballiño a que se sumen pois a esta plataforma, a este traballo que están levando estes rapaces, que constame que están volcadísimos. Bueno, todos os que temos unha responsabilidade, tanto como cidadáns como políticos neste caso, como concelleiros no meu caso, pois estamos aí para botarles unha man bueno, estou encantada porque levan a batuta dun xeito pois para novos que son, pois con moita ilusión, con moito traballo, moi acertadamente, e aí estamos seguindo pelexando, e eu creo que todos, neste caso todos os grupos políticos e equipo de goberno, pois se vai a volcar e vamos a loitar por todo, por o transporte, porque a estación de tren siga aberta, porque non sexa Teruelos que nos veñan a ter que pedir que se abra a estación de tren, senón que sexamos nós, que se volva a vender os billetes na estación de tren, porque eu creo que nos están, o Adif neste caso, están nos tendendo unha trampa, no sentido de que eu sei que moita xente, pois, oye, se non hai unha máquina para coller billetes, custa facelo por internet e tal, moita xente di, pois subo ao tren e xa me cobrará o interventor ou o revisor ali pois o billete. Eles a costa deso non contabilizan e din non, é que como non sube tanta xente, non se venderon tantos billetes, para o Adif non se venderon tantos billetes, só os billetes que se venderon é a xente que subiu no Carballiño, cousa que non é certo. Hai moita xente, de aí derivados os problemas a Santiago, da xente que iba de pé porque non había asiento, porque non estaba previsto, porque se subían sin ter billete previo. Bueno, pois toda esa xente que tiña ese problema de ir de pé son viaxeiros que suben e baixan no Carballiño. E aquí están nos intentando vender cifras de sube moita menos xente, polo que tanto non ten sentido ter a estación do Carballiño aberta. Eso non é certo. Eu creo que nos están tendendo unha trampa e dificultándonos un pouco pois que poder demostrar que sí que ten vida a estación do Carballiño e que se impulsamos e lle puxeran un poquinho de intención, tería pois moitísima máis vida. Ben, outros temas falados no pleno foi tamén os voluntarios de protección civil, un tema pois que de repente, ademais foi nesta mesma canle de televisión, donde Juan Míguez, que leva pois moitos anos, 30 e tantos anos, 37, podo decir, non sei se me quedo corta, pois ao frente, non, dos voluntarios do voluntariado de protección civil. Que está acontecendo, Érica? Pois mira, está acontecendo o que nunca debeu acontecer, que é que os problemas que existan ou que existiran, que sempre hai rifirrafes, e dentro do Concello hainos, non só en protección civil, ni no grupo de emerxencias, senón en todos, pois como en calquer traballo onde hai moita xente, pois hai entre departamentos, dentro do mesmo departamento, pois rifirrafes que ten que resolver o responsable de área. Vale, en este caso, pois tanto o alcalde como o responsable de área nunca deberan permitir que se chegara a transcender os medios de comunicación, digamos, un desencontros de consumo interno. É dicir, sempre hai xeitos e maneiras, se se quere, de chegar a acordos. No Carballiño non sobra ninguén. Non sobra ninguén, todo nos fai falta, non podemos perder o grupo de emerxencias, é importantísimo, non fan a labor dos bombeiros, nin os bombeiros os do grupo de emerxencias, non podemos perder o traballo dos voluntarios, impagable, porque son persoas que están aí, que por vontade propia fan unha labor impresionante cada vez que hai un evento, cada vez que hai, porque non hai poucas festas no Carballiño, e é preciso, vemos que estamos escasos de policías e que estamos escasos de persoal, é unha dos motivos que se dan, non sempre dentro do grupo de goberno, é que hai pouco personal, é que non sobra ninguén, é que todo fai falta. E que están facendo de todo, todos están facendo de todo prácticamente. O grupo de emerxencias teñenlle que dar escrito unhas funcións determinadas, non poden ser
pois os que vayan a buscar os nenos que non teñen medio de transporte ao rural, hai que darle unha solución a eso, pero non poden ser eso, ao mesmo tempo que lle van dar corda ao reloxo do Concello, e ao mesmo tempo pois que van desatascar os sumidoiros cando vemos que vai haber temporal, e despois os que resolven os problemas do temporal, e os grupos de voluntarios, pois que tamén... A ver, cada un ten que ter, hai traballo de sobra, o que hai é traballo de sobra para todos e responsabilidades para todos, entonces non sobra ninguén, temos que colaborar con eles, temos que mostrarles o noso apoio a uns e a outros, eu creo que a toda agora estuveron convivindo durante moitos anos, isto nunca debeu salir pois das portas do Concello, do despacho do responsable de área e do alcalde, e nunca debeu chegar aos medios de comunicación porque non ten sentido. Nos, o que queremos no Carballiño é os maiores servicios, sexa de transporte, que non se perdan cousas, porque estamos perdendo todo, estamos perdendo transporte, perdemos os obradoiros, non podemos perder ahora os voluntarios ou os grupos de emerxencia. En que nos vai quedar o Carballiño? Cales van a ser os nosos servicios? Esta pregunta non a estou facendo eu. Fíxome outro día unha persoa na rúa. Dixo, onde imos chegar, Erika? Que vai a ser o próximo que se perda? Ides a permitir que se perdan os grupos de emerxencias ou os grupos de voluntarios que levan aí toda a vida? Por a nosa parte non vai quedar, pero bueno, isto teñeno que resolver, eu creo que eles dentro, desde logo todos o noso apoio para uns e para os outros, teñeno que resolver de portas para dentro do Concello, nunca debeu trascender. Ben, outra das mocións era a concentración das terras de Santa Uxía de Lobás, non? Tamén queremos saber a opinión. Bueno, pois, isto creo que, iba a dicir sin que sirva de precedente, pero é certo que xa levamos algunhas coincidencias e non podemos estar máis de acordo en todo o que sea beneficioso para o Carballiño, sexa co Partido Popular, co Grupo de Goberno ou co Bloque Nacionalista Galego, nos imos a estar de acordo. Creo que é necesario que se lle achegue isto, porque non deixa de ser unha proposta que lle vai a facer pois a Xunta de Galicia, nos solicitámoslo, que a Xunta de Galicia lle faga a proposta aos veciños do comunal, e creo que ten que sería unha boa proposta. Os veciños serán os que decidan si queren pois, sumarse a este proxecto, que non é máis que darlle rendibilidade pois, ás terras e que sea un pulo máis para o rural. Eu creo que estamos con unhas parroquias, temos 16 parroquias, en algunhas quedan 2, 3, 4 persoas, e sin embargo teñen pois unhos paraxes naturais estupendos, teñen unhas vistas, unhas posibilidades. Isto non é terra erma, realmente, isto é unha terra que sempre ten posibilidade de produción agrícola, de produción gandeira, de produción en moitos sensos, pero hai que lle dar ese pulo rural. Entonces, bueno, creo que é unha gran proposta, e que, a ver, vamos a ver que é o que pasa, que a Xunta veña, yo propoña, e agardamos que sea para ben, e este é o tipo de propostas que nos sempre imos a apoiar, apoiando o noso rural, porque non podemos deixar que se valeire os nosos povos e as nosas pequenas parroquias, porque os seguintes seremos nós. Non esquezamos que Ourense, ao final, é unha provincia rural, e se vamos deixando que esmorezan as aldeas, despois serán as vilas, e cando tal xa non temos nin provincia, e aquí esquécese todo o mundo de nós. Nunca hai ninguén que mire por a provincia de Ourense, somos os últimos sempre, nos que nadie se acorda de nós, veñen as subvencións de Europa, pero ao final vanse para a costa, e aquí non hai ninguén que tire por nós, e temos que ser nós os que tiremos por o noso rural, na pequena parte na que podamos, e teremos que ser nós mesmos os que lle demos impulso ás vilas e a provincia de Ourense, porque senón ao final teremos que marchar todos. Esperemos que non sexa así. Esperemos que non, por nós non vai quedar, e imos a facer todo o posible, non só son desexos, senón que vamos a poñer todo o noso traballo para que eso non sexa así. Antes de rematar, quixéramos falar, porque sabemos que no día de onte tivo Espazo Común a súa primeira xuntanza local, non? Queremos saber pois un pouco que se tratou nesa xuntanza e que significa que xa
haxa pois unha xuntanza local aquí de espazo común no Concello do Carballiño. Nos imaginamos, queremos pensar que vai crecendo, non? Efectivamente. Pois nada, é unha maneira de organización do Partido de Espazo Común. Estamos a medrar no Concello do Carballiño, pois temos moitas persoas que se están unindo, que nos veñen a falar, porque, bueno, dicen que estamos presentando mocións e que cada vez que presentamos unha moción, pois o Concello reacciona, entonces ahora casi que nos achegan isto como imos dicíndonos esta emoción-reacción, pois casi que nos van achegando cousas, pedide o vos, que así parece que ao final se fai, que eu xa pedí moitas veces e non. Entón, hai moita xente que se nos está achegando, hai moitas áreas nas que traballar, e é unha forma pois, de darlle estrutura e organigrama pois, o que é a xente toda que está a colaborar con nos. Neste caso, decidiron que eu fose a responsable da xuntanza local do Carballiño. Eu levo moito tempo traballando neste senso, e, bueno, estou encantada. Outros compañeiros pois, están tamén expandindo o partido a nivel provincial, sei que nos están chamando de outros lugares de Galicia incluso, de Ribeira, de Pontevedra, están aí traballando, e eu pois, quedo un pouco de responsable de aquí do Carballiño. Fixemos un equipo de 15 homes e mulleres para traballar en áreas, unha estrutura na que non queremos, non é unha estrutura figurante, quero dicir, non hai vocalías, non, cada un ten unha súa responsabilidade e tocamos un poquinho pois todas as áreas, non? Nas que vimos traballando realmente, pois tanto con obras de urbanismo, atención ás persoas maiores, servicios sociais, deportes, tocamos un poquinho todo o medio ambiente, espacios naturais, tocamos un pouco pois todas as áreas. Pois xa digo, son 15 áreas nas que se van a traballar, que les van a formar os seus propios grupos de traballo, e nada, esperando e agardando pois que sigamos así como estamos a crecer, que estamos contentos co que toda a xente se nos vai achegando a nós, para o que o precise calquer veciño do Carballiño. Aquí estamos, que nos trasladaremos as demandas e as necesidades que teñan, podense chegar a nós sempre que queiran, que nos plasmaremos, e polo que vimos, dando o resultado que nos propoñemos, pois vais aprobando. Entonces, si esos serían os obxectivos, non, principais, sí. A de recoller pois as dúbidas, as queixas, as demandas, me imagino de todos os veciños. Non só de todos os veciños, é só recoller queixas, demandas, sí, eso facémolo, dende logo, e iso é fundamental, senón, máis alá as inquedanzas que poidan ter de cousas que non se resolven e que non son as pequenas cousas de todos os días, que por suposto nesas xa estamos, senón van ser tamén uns obxectivos a pequeno, a medio e a longo prazo, digamos, hai cousas que se van a plantexar que se inicien medidas ou que se realicen propostas, traballaremos en propostas para que o Carballiño dentro de 10 anos, digamos, pois, como pasou, por exemplo, por poñer un exemplo, co solo industrial, é que quedamos sin solo industrial, non, ter un pouco unha visión máis ampla, máis a futuro, dicir, isto hai que inicialo agora, porque senón vámonos ver mal dentro de 8 anos, dentro de 10 anos ou dentro de 4 anos. Entonces, sabemos que isto non se fai de hoxe para mañá, as cousas levan o seu tempo, pero que non podemos chegar, como lle pasa ao alcalde en cada pleno, chegar ao Concello do Carballiño e dicir, bueno, si, isto aprobámolo, pero non se fai de hoxe para mañá, non, pero vamos a ver, é que isto leva un tempo, pero é que el que está na administración sabe que leva un tempo, leva moitos anos, 25 anos ou 30 anos, non recordo ben agora, na administración sabe que todo leva un tempo. Entonces, nós queremos facer esa previsión, vemos que non nos están facendo eles e queremos plantexar, pois eso, esa previsión de proxectos a medio e longo prazo, igual que fixemos, por exemplo, pois co centro de saúde, solicitando, pedindo, sabemos que non se vai a plantar aí para o ano que ven, pero é que se non nos solicitamos agora, non o vamos a ter nin para o ano que ven, nin dentro de 4 anos. E como eso, pois moitas outras cousas, sabemos que carecemos de moitas infraestructuras que se nos están quedando pequenas, de moitos servicios que se nos están quedando pequenos, e que cada vez precisamos máis, pois queremos poñer un pouco cabeza a eso, é dicir, as demandas pequenas que nos van solicitando os veciños,
acometelas no momento, pero darlle un volume máis grande, é dicir, se esta é unha demanda que se está a producir nos veciños nun, noutro e outro, non é unha demanda aislada, pois temos que darlle unha solución máis global e facer un plantexamento máis global a longo prazo para non só solventar agora, poñer un parche, como están dicindo, bueno, como dos policías que decían no Sotelo, é un parche. Bueno, pois non só poñer o parche, sino traballar máis a longo plazo e ter proxectos de futuro para a vila. De algún xeito é o que levaban vostedes Espazo Común na súa campaña electoral, traballar por e para o Carballiño. En esa línea pois van a seguir, non? Sí, na liña de que nós somos un movimento de persoas, un movimento social no que todos aqueles que se queiren incorporar se poden incorporar, aparte somos, damos a benvida a todo o mundo, quero decir, queres colaborar con nos puntualmente? Perfecto. Queres te incorporar a un equipo fixo? Perfecto. Queres estar na túa medida no que ti poidas aportar? Maravilloso. Queres solo trasladarnos unha queixa? Aquí estamos para o que precise. Entonces é un movimento social para o que vayan necesitando e que nos iremos adaptando ao Carballiño. Non é unha cousa fixa, é dicir, non temos unha estrutura ríxida nin uns obxectivos ríxidos, porque isto é movimento, e se o que separa nunha cousa fixa queda obsoleto. Entonces aquí hai que darle movimento e estamos abertos a calquera solicitude, proposta e necesidade que vexan os veciños que vai a facer falta no futuro ou que teñen agora mesmo. Pois noraboa por estas iniciativas. Erika Paz, moitísimas gracias por acompañarnos. Seguiremos moi pendentes de todo o que aconteza. Moitas gracias. Moitas gracias a vos. Moitísimas grazas a todos vostedes. Sigan entre nós.